O venres día 13 vais a celebrar no Auditorio de Celanova, no Auditorio Municipal de Celanova, un concerto de homenaxe a Celso Emilio Ferreiro, un concerto que está enmarcado dentro das actividades que estamos a realizar, que estamos a impulsar desde a Xunta de Galicia para difundir, para popularizar, para que teña maior difusión social a figura de Celso Emilio Ferreiro, neste ano 2012 en que dedicamos o ano a Celso Emilio Ferreiro. E esta actividade vai consistir basicamente nun recital aberto a toda a cidadanía, polo tanto de acceso libre e gratuito. Como digo, un recital no cal vai haber poesía, vai haber actuacións musicais por parte de María Doceo e de Luis Emilio Batallán, vai haber recitado de poetas, e un recitado de poetas con poetas presencial, ali no auditorio, e tamén a través de diferentes audiovisuais, onde diferentes poetas e diferentes persoeiros da cultura galega van mostrar a súa homenaxe a Celso Emilio Ferreiro.